PDRA e Adega inician os trámites para levar á xustiza a autorización da Xunta ao proxecto de Altri. Presentarán un recurso de alzada pola vía contencioso administrativo pola concesión de augas. A Plataforma en Defensa da Ría de Arousa, PDRA e a Asociación para a Defensa Ecolóxica de Galicia, Adega, anunciaron que dan inicio a accións legais para frear a construción da fábrica de celulosa de Altri en Palas de Rei. Os representantes das dúas entidades precisaron que os trámites administrativos da factoría aínda non están rematados, pero quixeron dar este paso conxunto debido ás irregularidades que ven na tramitación do proxecto, sobre todo na concesión de augas, iniciativa que complicaría máis a vida ás persoas que viven do mar na Ría de Arousa. Proxectos que van a mermar a produtividade da ría xa moi mermada, porque estamos tremendamente preocupados por como van a deriva productiva da ría. Levamos máis de 10 anos collendo os datos da Consellería por especies, alertando da baixada da produtividade, máis de 10 anos, repito, alertando da baixada de produtividade. Solicitamos medidas para paliar esta baixada e levamos 10 anos ca mesma resposta. O sea, nada. O sea, absolutamente nada. As cofradías están na asfixia económica. Algo que afirma empeoraría coa construción da macrocelulosa de Altri en Palas de Rei. Otero lamenta que a xente xa está deixando o mar na procura de traballos máis estables e produtivos en terra, polo que o sector do mar está a desaparecer da Ría de Arousa e a nivel galego. Que os moluscos, os crustáceos, os peixes son bioindicadores de calidade de auga. Se a auga está ben, o marisco reprodúcese e medra. Se a auga non está ben, o marisco non pode vivir. E vemos que cada vez os nosos gobernantes, o conselleiro do mar, o presidente da Xunta, non toma en serio esta deriva productiva. Estamos falando dunha ría máis productiva do mundo, ou unha das rías máis productivas do mundo, que acolle moitísimos postos de traballo, non só directos que a nivel extractivo da ría, sino vinculados á ría están asteleiros, están electricistas, están depuradoras. Fábricas de conserva ou mesmo o turismo. O representante de PDRA sostén que os gobernantes, lonxe de poñer medidas para paliar esta situación, declaran estratégicos proxectos que van en contra de todo o vencellado co mar e co medio ambiente da Ría de Arousa. Totalmente en contra. O sea, declaran empresas tremendamente contaminantes, estratégicas, como a mina de Touro, almacén de betún no porto de Vilarcía, o sea, de piche ou de petróleo, Altri na cabeceira do río Ulla, agora recentemente, non só por arriba, sino pola abaixo, pretenden dragar o Lérez e botarnos o lodo diante da ría. O sea, xa é por arriba e por abaixo. O secretario técnico da Adega, Finxe Ireixas, afondou nas medidas legais que presentan as dúas entidades contra o proxecto de Altri e as irregularidades que detectan na tramitación do mesmo, sobre todo polo referente á concesión de augas. Ese procedemento debe resolverse, según a propia norma, en 18 meses. A día de hoxe, estamos en maio de 2025, non está concluso nin resolto favorable ou desfavorablemente, esa petición de concesión por parte de Altri a Augas de Galiza. Polo tanto, seguindo o que marca o propio regulamento, si pasa máis de 18 meses, a Administración debe declarar caduco o procedimento e a empresa, si quere, pode reiniciálo outra vez dende cero. Iso non se produxo e o que fixo a Adega ao detectar esta eiva, esta irregularidade, esta ilegalidade no proceso de tramitación da concesión de augas que pediu Altri, fixemos unha solicitude expresa hai 3 meses a Augas de Galiza para que iniciara o procedimento de caducidade desa solicitude de concesión. E lamenta o silencio administrativo que recibiron como resposta.
Ese silencio administrativo permítenos xa en estes momentos, cumpridos os 3 meses, recurrir en alzada. Sabedes que Augas de Galiza depende da Consellería de Medio Ambiente, polo tanto, hai un trámite administrativo máis que o recurso de alzada á Conselleira, para despois, automáticamente, ir ao xulgado. E iso é o que vos estamos anunciando hoxe. É dicir, unha eiva, unha falla, un defecto, unha falta de rigor por parte da Xunta na tramitación do permiso de augas permítenos, tanto a Plataforma en Defensa da Ría de Arousa como a DEGA, que vamos a ir conxuntamente como codemandantes, dar os pasos necesarios, recurso de alzada, para automáticamente ir ao xulgado cun contencioso administrativo. Unha acción que se pode desenvolver grazas á campaña recadatoria solidaria Xustiza para o Ulla, na que se alcanzaron os 39.000 euros necesarios para sufragar as primeiras accións xurídicas contra Altri.